O conflito en si mesmo non é nada máis que unha diferencia de intereses, de desexos, entre persoas, entre grupos, entre estados, etc. E normalmente, como estas diferencias de intereses, de desexos, se resolven a golpes, pois tendemos a entender que os conflitos son negativos, pero os conflitos existiron, existen e van a seguir existindo sempre, porque somos seres humanos e entre os seres humanos hai diferencias. O que temos é que aprender a resolver os conflitos de outra maneira, aceptar que os conflitos existen. En moitas ocasións incluso é positivo provocar o conflito político, o conflito social, é positivo, permite avanzar, permite transformar a sociedade, pero temos que asumir que os conflitos son algo intrínseco á condición do ser humano. Por tanto, a cuestión non está en negar os conflitos, senón en aprender a resolvelos pacíficamente, pacíficamente, como coa palabra, co diálogo, co acordo, en galego dicimos o trasacordo, con negociación, con inteligencia. Bueno, vos decía antes, ao principio, a idea de que a paz vai do intrapersonal, o de facer a paz cun mesmo e o concepto de autopacificación crítica, que é unha creación de Carlos Iglesias, que vos comentei antes. Eu aquí acostumo a comentar esta frase do Mahatma Gandhi, que cumplimos o próximo sábado, o día 30 de xaneiro, o aniversario do seu asesinato, por iso se celebra o Día Escolar pola Paz e a non violencia ese día, o 30 de xaneiro. Bueno, pois, esa frase magnífica que ele dice que os únicos demos que existen no mundo son aqueles que viven dentro do noso propio corazón. E temos que aprender a convivir ou a curarnos deses demos que levamos dentro. En definitiva, cada persoa ten a capacidade de decidir se se quere comportar de maneira violenta ou de maneira pacífica. Bueno, que é a cultura da paz? Cando falamos de cultura da paz temos unha visión, digamos, intuitiva, frente á cultura da violencia, pois defendemos a cultura da paz, a cultura do entendemento, do acordo, etc. Pero na Declaración Universal sobre unha cultura de paz que aprobou Nacións Unidas no ano 99 por protagonismo moi personal de Federico Mayor Zaragoza, ten 4 grandes bloques de contidos que me interesa resaltar. O primeiro é precisamente a educación para a paz, a educación para os dereitos humanos e a educación para a democracia. Contidos que, como tú decías moi ben ao principio, foron eliminados do currículum polo Partido Popular, e eu confío en que se poda cumplir o acordo parlamentario que había de todos os grupos, de que no momento en que o Partido Popular perdera a maioría parlamentaria íbamos a derogar a LOMCE e íbamos volver a implantar a educación para a ciudadanía e os dereitos humanos. É o primeiro gran bloque de contidos, a Declaración Universal, que nos asinamos, que a Nacións Unidas aprobou unanimemente e que algúns se empeñan en decir que non é, digamos, un obxecto de tratamento educativo. Eso só en si mesmo sería un magnífico programa, pero que cando falamos de cultura de paz falamos tamén de loita contra a exclusión e a pobreza. Estamos conectando cos obxectivos do milenio, precisamente, a idea de acabar coa exclusión e coa pobreza extrema, sobre todo. O terceiro elemento do concepto de cultura de paz ten que ver co pluralismo cultural e co diálogo intercultural, algo tan necesario e tan do que Europa está retrocedendo a pasos axigantados. A forma en que estamos tratando os refugiados ten un pouco que ver incluso co tratamento que recibiron os europeos, os españois, despois da Segunda Guerra Mundial, despois da Guerra Civil, o de que aquí non recibamos nin a 1% de refugiados é algo que nos tería que avergoñar a todos, e a Unión Europea a primeira. Despois presumimos de ser a cuna de non sei que, non sei canto, da ilustración, do dereito de asilo e todas esas cousas, pero cando entra en xogo o que está entrando en xogo neste momento, que esa idea fortificada e pechada de Europa, nos comportamos exactamente igual que algúns se comportaron nos anos 30.
Bueno, e o último concepto, digamos, o último bloque de contidos da cultura da paz ten que ver ca prevención de conflictos e a consolidación da paz. No ámbito estrictamente educativo ten que ver ca convivencia, é dicir, ca mellora da convivencia escolar, con aprender a resolver os conflictos nas aulas, coa mediación de conflictos, non? Pero os 4, digamos, grandes bloques de contidos da cultura da paz, que eu creo que é a Declaración Universal máis importante de Nacións Unidas despois da Declaración dos Dereitos Humanos do ano 48, sin lugar a dúbidas para mí, a gran declaración e o programa de acción é a do 99 sobre unha cultura de paz, que hoxe, por certo, se está incorporando pois, a legislación internacional, a constitucións, no Estado, estatutos de autonomía, etc. Bueno, a escola vamos a aprender, pero tamén deberíamos ir a desaprender, non? Ana Bastida escribiu un libro, unha compañeira catalana, escribiu un libro xa hai uns anos que se titulaba así, Desaprender a guerra, non? E cando ela falaba de desaprender a guerra, insistía en que tiñamos que empezar a desaprender a linguaxe, non? Porque na linguaxe habitual, da mesma maneira que hai linguaxe sexista que temos que desbotar e facemos esforzos todos e todas para desbotalo, en cambio nos pasa máis desapercibido a linguaxe belicista, e así falamos de loita, de confrontación, de moitos que ponemos incluso exemplos bélicos claramente na linguaxe habitual, non? Fala de desarmar a historia se sigue dando, lamentablemente, como unha sucesión terrible de confrontacións bélicas e tratados de paz, como decíamos ao principio. E hai un aspecto que a mí me interesa resaltar, porque é algo que probablemente o Seminario de Educación para a Paz foi descubrindo co paso dos anos, non? Que os mellores antídotos que temos para prever as violencias son os afectos e son os sentimentos. Non son os discursos, non son as letanías, non son os sermóns que podamos botar na aula, sino todo o que ten que ver ca construción da personalidade e a construción dos afectos e dos sentimentos. Se conseguimos que un fillo, unha filla de nós, na edade que dibuixamos a cartografía dos afectos, construa a súa personalidade baseada nos afectos e nos sentimentos, estaremos dándolle extraordinarios antídotos para enfrentarse na vida con calquer tipo de violencia, non? É dicir, que a clave da prevención está en educar nos afectos para frear a violencia. E isto foi algo que fomos descubrindo a través dos xogos, das dinámicas de aula. Tampouco quer decir que descubriramos nós o Mediterráneo, descubriron tamén moita outra xente, pero foi algo que nós fomos descubrindo que probablemente o que máis funcionaba na aula non era tanto os discursos como era educar nos afectos, educar nos sentimentos, facer xogos cooperativos, dinámicas de aula, etc. Porque efectivamente a guerra non é a solución, a guerra é o problema. Bueno, aquí non me vou a parar porque os sabedes cales son as causas das guerras. Hai multitud de causas de guerra, non? Desde o control do territorio, a forma en que cada quen construye o discurso histórico, a injustiza, as cuestións étnicas, a debilidade do propio Estado, os Estados fallidos son exemplo tamén de violencias, as cuestións religiosas, etc. Bueno, como temos que facer para educar para a paz en tempos de guerra? Mostrouse, vos vou a ler moi breve, este poema de Sam King, que é un norteamericano, que se titula A creación do inimigo, e me interesa moito porque para que vexades que cando necesitamos practicar a violencia, a exclusión con alguén, no ámbito persoal, bilateral, pero tamén no ámbito grupal, no ámbito estatal e no ámbito internacional, practicamos esta técnica que é a técnica da creación do inimigo, que habemos ás veces no ámbito internacional, pero nos costa vela no ámbito privado, non? E Sam King dice algo, se titula O Homo Hostilis, non? E é sobre a creación do inimigo. Dice, para crear un inimigo, colle un lenzo en branco e esboza nel as figuras de homes, mulleres e nenos. Sumerxe na paleta inconsciente da sombra alienada un gran pincel e emporca os alleos
con turbios colores de sombras. Debuxa no rostro do teu inimigo a envexa, o odio, a crueldade que non te atreves a admitir como propias. Ensombrece todo asomo de simpatía no seu rostro. Borra calquera indicio de amor, esperanza ou temor que se constelan caleidoscópicamente alrededor do corazón de todo ser humano. Deforma o seu sorriso até que adopte o aspecto tenebroso dun aceno de crueldade. Arrinca a pel dos osos ata que asome o esqueleto inerme da morte. Exaxera cada trazo ata transformar a cada ser humano nunha besta, nunha animalia, nun insecto. Enche o cuadro con todos os demos e figuras malignas que alimentan os nosos pesadelos ancestrais. Cando teñas rematado o retrato do teu inimigo, poderás matalo e despedazalo sen sentir vergoña nin culpa alguna, porque entón o que destruirás terase convertido nun inimigo de Deus, nun obstáculo para a sagrada dialéctica da historia. Bueno, este poema tan terrible, tan cruel, describe moi poéticamente, moi líricamente, como construímos un inimigo. Cando queremos excluir, cando queremos segregar, cando queremos apartar a alguén do noso lado. Facemos, prácticamente seguimos isto como un manual. E iso fan tamén os estados, e fan tamén as dictaduras, e fan tamén os medios de comunicación con esas caldeiras de produción de odio, cando o conflito entre Hutus e Tutsis, a radio tivo un papel extraordinario, era unha enorme caldeira de produción de odio. E hai moitas caldeiras de produción de odio. A propia familia pode ser un espazo para construir odio, a escola tamén o pode ser, os medios de comunicación ou a propia sociedade. Bueno, aquí tiño outros dous contos para contarvos, pero non é cousa. Acabo con este chiste que sempre ponía aos alumnos, ese cativo que lle pregunta ao pai: papá, que é guerra? E lle di ao pai: non lo sé seguro, creo haber leído que algo relacionado con la época en la que la humanidad todavía no estaba civilizada. Pues nada máis. Moitas gracias.